Bueno, agora vamos facer a gaza de aquí, que xa fixemos no outro vídeo, outra gaza, e poñemos a 12 centímetros. Vale, marcamos a distancia a 12 centímetros e aí vai ser o medio. E facemos así unha gaza. Collemos un fío, si pode ser máis delgado que este, vale, neste caso de color vermello, con medio metro se chega de sobra, e facemos así a gaza, envolvemos unha vez, outra, va desapretando, unha vez que teñades unhas cuantas voltas, metedes por aí e tirades do extremo. Máis para dentro. Botamos. Damos un poquinho de lume. E agora con outro lado igualamos. E facemos o nudo que quede pola mitad. Unha, dúas, tres voltas para que quede un pouco grosso. Aí está. Cortamos. Listo, xa temos feito. Se colledes fío máis delgado, o convertides nunha pulseira, vale? Hasta logo.